Unha trintena de equipos competirán na Liga Galega de Traiñeiras. A Pobra acolleu a presentación da nova temporada que arrancará o 28 de xuño en Chapela e que pasará pola comarca. A Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia 2025 xa está en marcha. Só falta que as embarcacións se boten ao mar o vindeiro sábado 28 en Chapela. A nova temporada presentouse o sábado na praia de Cabío, na Pobra do Caramiñal, un escenario especial, xa que o pasado 5 de xaneiro un incendio calcinou a sede do Club de Remo Puebla, pero non detivo a súa actividade grazas á colaboración das administracións públicas e da familia do seu deporte. O alcalde da localidade, José Carlos Vidal, enxalzou o seu traballo. Todo isto non sería posible sen o Club Remo Puebla, unha verdadeira institución na nosa vila. Puebla competirá esta campaña na Liga B e será unha das 26 embarcacións que entren en acción a vindeira fin de semana. Outros 4 equipos, Chapela Wofco B, Salgado Perillo, Bueu B e a Cabana Ferrol tamén buscarán o ascenso a Liga A. E nas outras dúas categorías haberá trocos. Hai cambios, hai algunha traiñeira masculina menos, pero hai 3 equipos femininos por encima do ano pasado. Polo tanto, na máxima categoría masculina participarán 11 conxuntos, entre eles Cabo da Cruz B e Urme, mentres que a Liga Femenina pasa de 7 equipos da anterior campaña a 10. A Megrove, Cabo da Cruz, Chapela Wofco, Salgado Perillo, Tirán Pereira, Rianxo, Castropol, Cesantes Bueu, Mecos e a Cabana Ferrol competirán polo triunfo. Repasouse o calendario e sorteáronse as quendas da primeira xornada, pero a Real de Cabío acolleu tamén unha emotiva homenaxe. A Liga Galega de Traiñeiras sorprendeu a Franco Cobas cun recoñecemento á súa traxectoria. Foi olímpico nos Xogos de Roma do 1960 como deportista e nos de Barcelona 1992 e Atenas 2004 como árbitro, e tamén exerceu de adestrador, directivo, presidente e cronista. Actualmente, aos 86 anos, continúa arbitrando e informando.